A avea negra, un cereal da nosa terra. A avea negra é un tipo de avea que se cultiva en Galicia dende hai moito máis tempo co millo ou cas patacas. O seu nome científico é Avena strigosa. En Galicia tamén se coñece como avea moura ou avea do país. É un cereal moi forte que foi importante en lugares con clima frío e húmido. Pode medrar en solos pobres e ácidos e aguanta o frío, moita auga e tamén a seca. Un alimento saudable. A avea negra ten moitas sustancias boas para o corpo. Entre elas, destacan uns compostos chamados avenantramidas, que axudan a coidar a saúde. Estes compostos só están presentes nas aveas. Antigamente, a avea negra servía para alimentar ás persoas e para dar de comer aos animais, tanto co gran como coa planta verde. De planta silvestre a cultivo. Os cultivos non apareceron de repente. Naceron a partir de plantas silvestres que foron cambiando pouco a pouco, porque as persoas escollían as mellores para sementar. A este proceso chámaselle domesticación. En Galicia existe unha avea silvestre chamada Avena lusitánica, que probablemente foi a antepasada da avea negra. Na avea silvestre, cando madura, a espiga rompe e o gran cae ao chan. Na avea negra, a espiga mantense forte e o gran non cae, o que facilita a súa colleita. Domesticación e expansión. A avea negra orixinouse en Galicia. Dende Galicia, espallouse a lugares tan afastados como Irlanda, Escocia, Dinamarca, grazas aos vikingos que viaxaban polo mar e mantiñan intercambios con outros povos da Europa Atlántica. A avea na historia de Galicia. No ano 1000 hai documentos que falan da avea en Galicia. Aparece citada en textos de mosteiros e no Códice Calixtino, un libro moi importante da Idade Media. Nestes textos cóntase que ás veces enganaban aos peregrinos co prezo ou coa cantidade. No ano 1300 sábese que os monxes comían pan de avea e os campesiños tamén consumían aveas. Actualmente, nalgunhas aldeas de Galicia, as avoas aínda lembran comer papas de avea. E como se come a avea? Pois en forma de papas, con leite ou con auga. E ás veces en filloas ou con pan. É un alimento antigo, que hoxe volve a estar de moda. Hoxe en día, a avea volve a ser popular grazas ao almorzo chamado porridge, típico dos países do norte de Europa. Pero en realidade, a avea xa era un almorzo tradicional na nosa terra. É sá, nutritiva e moi nosa.